Neste vídeo imos ver como facer buscas en Dialnet, a base de datos máis importante para localizar información científica do ámbito hispano. Ten carácter multidisciplinar, pero céntrase sobre todo nas ciencias sociais, xurídicas e humanas. Nesta base de datos podemos atopar artigos de revistas, libros, capítulos de libros, congresos, etc. Moitos deles con acceso ao texto completo. En Dialnet hai dúas versións, unha de acceso libre e outra de acceso institucional, chamada Dialnet Plus. Esta conta con máis opcións de busca e máis posibilidades de filtrado. Podemos acceder a Dialnet Plus dende a páxina web da biblioteca, premendo en atopar información e a continuación na súa ligazón. Para acceder dende fora da universidade, hai que crear unha conta co correo electrónico da UVigo ou configurar o navegador co proxy da universidade. Consulta as nosas biblioguías para obter máis información. Dialnet Plus permite facer unha busca simple introducindo os termos directamente na caixa ou avanzada, a que accedemos dende buscar e premendo neste despregable. Ademais, podemos facer buscas por revistas, teses, congresos e por autores. Imos ver un exemplo de busca. Seleccionamos a busca avanzada e introducimos os termos educación and diversidade. Podemos especificar que tipo de documento queremos atopar ou onde queremos que faga a busca, no título ou no resumo. E tamén establecer que recupere documentos a partir dun ano en concreto. Imos marcar que queremos só documentos dende o 2018. Na parte esquerda da páxina de resultados temos outra serie de filtros que nos axudarán a concretar máis os resultados, como por exemplo o tipo de documento que nos interesa, artigos de revista, artigos de libro, teses, etc. Neste caso, imos quedar só con artigos de revista. Tamén podemos marcar que nos mostre só os documentos que teñan acceso ao texto completo ou filtrar por unha serie de materias. Outros filtros dispoñibles son por editores, idioma, países, etc. Por defecto, os resultados aparecerán ordenados por relevancia, pero tamén os podemos ordenar por novidades Dialnet ou por ano de publicación. En cada un dos resultados podemos ver se temos acceso ao texto completo ou ao resumo. Nos casos en que non se indique nada, premendo no documento que nos interesa, accedemos á información completa e podemos comprobar se temos acceso ao documento a través do buscador Perseo da biblioteca. Por exemplo, neste caso, vemos que está dispoñible en liña a través da plataforma eLibro. Por último, podemos seleccionar os artigos do noso interese e mediante o botón selección, elexir exportar as referencias a un xestor bibliográfico ou descargalas nun arquivo RIS.